Bueno, boas tardes a todos. Imos dar comenzo á Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente previa ao pleno ordinario do mes de xullo. Señor secretario, temos quórum? Moi ben, o primeiro punto é a acta anterior correspondente á ordinaria do 21 de xuño de 2018. Algúnha cousa que resaltar ou aprobámola por unanimidade? Moi ben, moitas gracias. Punto número 2, adhesión da Deputación Provincial de Ourense á Asociación Ruta do Viño de Valdeorras. Bueno, aquí temos unha proposta de presidencia na que se nos solicita adoptar os seguintes acordos. Solicitar a adhesión da Deputación Provincial de Ourense á Asociación Ruta de Viño de Valdeorras como membro de pleno dereito. 2. Manifestar a conformidade desta entidade cos compromisos e obrigacións recollidos nos estatutos da asociación, os cales se asumen de xeito expreso. E terceiro, designar como representantes desta Deputación nos órganos da Asociación Ruta do Viño de Valdeorras as seguintes persoas. Na Asamblea Xeral, don Juan Anta Rodríguez, e na Xunta Directiva, don Rosendo Luís Fernández. Isto, como digo, é unha proposta de presidencia e, bueno, pois, dado o peso que ten o sector vitivinícola na nosa provincia, pois, neste caso, solicitamos integrarnos na Asociación Ruta do Viño de Valdeorras. Se queres informar desto, digamos el coste anual. Vale, díceno aquí o señor secretario, co coste anual, as cotas anuais cobradas aos membros da Asociación Ruta do Viño de Valdeorras son os seguintes importes: institucións públicas 300 euros anuais, adegas 200 euros anuais e hostelería e ocio 100 euros anuais, co cual teníamos que aportar 300 euros ao ano. Entón, bueno, non sei se queredes facer algunha intervención ao respecto ou pasamos xa directamente a votar, non? Entón, bueno, votos a favor da adhesión da Deputación á Ruta do Viño de Valdeorras. En contra? Reserva? Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, que é a moción do BNG a respecto da contaminación do encoro das Conchas. Ten a palabra o autor da moción. Gracias, Presidenta. Boa tarde a todas e a todos. Ben, isto é un problema que eu creo que é suficientemente coñecido, aí explícase un pouco na exposición de motivos. Digo que é un problema suficientemente coñecido, é un problema que xa ven de lonxe, e nos o que volvemos a insistir nas nosas solicitudes de acordos sería que dunha vez demandar do Goberno Central un plan de regeneración para os ríos da provincia. En segundo lugar, tamén solicitamos, insistimos tamén na solicitude que xa se aprobou, se non recordo mal, en algún pleno recientemente a raíz de outra moción, pero, bueno, volver a reiterar a petición de solicitar que a xestión do Bacia, do Támega, pase a ser competencia da Xunta de Galicia, porque este río é o único que se gestiona desde unha confederación que non ten ninguna sede aquí, e nos pensamos que é importante ou fundamental que pase a ser competencia e que se gestione desde, neste caso, desde a Xunta. Moi ben, moi ben. Algúnha intervención? Pasamos entón a votar esta moción do BNG respecto da contaminación do encoro das Conchas. Votos a favor? En contra? Reserva? Moi ben, moitas gracias. Punto número 4, mocións de urxencia, non me constan. Non hai. Punto número 5, rogos e preguntas. Algún rogo ou algunha pregunta? Non hai. Bueno, pois dámola por rematada. Moitas gracias.